ano. Para as festas. Un brindis palloco. Un brindis, para as festas droga, carai. Dijeron que querían juntarla para mañana, pero entre poco. Dame lo que hay. Y a mí me gusta rusticar de lo mancho, las que saben hacer potales, las que saben hacer gazpacho, rusticar de lo mancho, rusticar de lo mancho, y a mí me non tan comprono sempre fai cambian de ir por un almuerzo igual vai a ver Te entregaste a la muerte por nosotros pecadores, Cristo, ten piedad. Tú que nos has justificado al precio de tu sangre, Señor, ten piedad. Que Dios Todopoderoso tenga misericordia de nosotros, perdone nuestros pecados y nos lleve a la vida eterna. Amén. Oremos. Oh Dios, fuerza de los que en ti esperan, escucha nuestras súplicas y nos concede. Párate, no me pongas nervioso. Hai que collerlle o tanteo e despois. Oito. Xa está, para probar se che for. Trátase de Ezequiel Mosquera. Todos o conoceredes este famoso ciclista. A ver, teño aquí un Quijote. Bos días, amigas, amigos, veciños, veciñas, arrimados, acoplados, espontáneos e xente de paso. Benvidos á 13ª concentración gastronómica do molusco cefalópodo de 8 pernas. O sea, a máis coñecida como Festa do Pulpo. Ídeme a permitir neste pregón que cando faga referencia ao molusco en cuestión o denomine pulpo e non polvo, como se di correctamente no gallego normativo. Máis que nada, por tratar de evitar que algunha mente retorcida faga o típico chiste fácil que todos estades pensando. Entón, como o motivo que nos reúne aquí é eminentemente gastronómico, vamos ao que nos interesa. Preguntaredes vos que fai aquí, dando este pregón pulpeiro, un ciclista que ten pinta de todo menos de comer moito. Gracias, Ezequiel. Gracias a vos.
que temos por aquí os amigos da Asociación de Xogos Populares. Gustaríame que subiera aquí con nós o presidente, que o vexo aquí mirando para min. Moitas gracias. Bueno, bons días, estamos encantados de estar aquí, agradecer á Comisión de Festa que nos chamara, porque nós o que facemos é divulgar os xogos tradicionais por todo Galicia. Moitas gracias. Bueno, por último, como outro colaborador da festa, un colaborador moi importante, que é o Concello de Teo, vai a recibir este agasallo, Martiño. Nada, eu creo que xa o dixo todo Ezequiel. Disfrutade da festa e parabéns á comisión, porque hoxe é o día dos veciños de Oza e da comisión que fixo un gran traballo. Moitas gracias, de verdade. Arrastrar a tartaruga. Xa profesional, Hostia, está fácil. Bandeira dereita fora do manillar. Bueno, aquí temos o noso campeón. Como era o teu nombre? Anselmo, unha camiseta para Miguel, por favor. A Galicia dicía a miña sogra que non valía nada, valeu 2 euros, non sabes? A ver aquí ahora. Este que é, macho ou femia? E este é a cunexa. É rescastada, é igual, vale igual. A ver, 6 euros, vamos alá. A ver, que pasa? A ver, señor Farias, que boa, mira que raza ten. 6 euriños, a ver, que anda máis? Fariña que temos que acabar. A ver, vamos alá. No, é pouquiño, é pouquiño. Este é de raza, cuidado. No, isto... Que tamén non me pica que non son nada teu, cabrona. Vamos alá, 3 euriños e medio, que anda máis? Puxa aí, Vamos alá. Van sacar aquí un número, aquí o amigo Manolo. Saca un número solo, Un número solo. A ver, vamos. O número é o 0278. Usted se o quer deixar aí, dámoslle 10 euriños e non diga nada. A que vexa, nós somos a boa fe. Mira como come, Home, ten fome. Vamos comer aí. Carallo. Ten que comer. Está moi ben feita xa.